Comeza en Pontevedra a construción de 74 vivendas de promoción pública no barrio de Valdecorvos. Hoxe, o presidente da Xunta, a conselleira de Vivenda e o alcalde da cidade visitaron o inicio dos traballos, que estarán rematados a comezos do 2026. Que tal? Moi boa noite. Dende a Xunta anunciaron ademais que destas 74 vivendas reservarase o 50% para os menores de 36 anos. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Sae a licitación a reordenación da Praza do Centenario. O proxecto inclúe ademais a mellora da conexión coa Praza do Concello a través dunha plataforma única. Portos de Galicia adxudican neste mes as obras de remodelación e ampliación da lonxa de Tragove en Cambados. Licítanse por 1,38 millóns de euros e prolongaránse as obras ao redor de 8 meses. O Partido Popular de Pontevedra propón a creación dunha liña de autobuses lanzadeira gratuitos para unir o centro da cidade co novo Hospital Montecelo. Levarán a moción ao vindeiro pleno municipal. Mañá abre ao público a mostra Era das Fábulas no Museo de Pontevedra. A exposición combina obras do museo con pezas das fundacións María José Jove e Thyssen. A feira medieval incrementa a súa duración neste 25 aniversario. Será do 18 ao 21 de xullo e, entre outras novidades, incluirá un desfile infantil. Estamos nas novas do día. Comezamos. Comeza en Pontevedra a construción de 74 vivendas de promoción pública no barrio de Valdecorvos. O proxecto supón un investimento de 14,2 millóns de euros da Xunta de Galicia, que pretende ter os traballos rematados a principios do 2026. Ademais, o 50% destas vivendas reservarase para os menores de 36 anos. A principios do 2026, Pontevedra incorporará 74 novas vivendas ao seu parque de vivenda de promoción pública. Hoxe comezaron a construírse no barrio de Valdecorvos. Pasiño a pasiño temos que contribuir a solucionar un dos grandes problemas que somos perfectamente conscientes ten a xente a día de hoxe. Pódense facer grandes promesas de miles e miles e miles e centos de miles, ou pode ser realista facer promesas realizables e despois cumplilas. Por tanto, o noso compromiso de doblar o parque público de vivenda en Galicia. Facer todas as que podamos donde se nos dean facilidades. E aquí en Pontevedra se nos están dando facilidades. Nesta promoción a Xunta inviste 14,2 millóns de euros. Son 4 bloques con planta baixa, locais comerciais, 174 prazas de garaxe e 74 rochos. Das 74 vivendas, o 50% reservarase para os menores de 36 anos. Dentro do Goberno Autonómico, por suposto, temos como obxectivo non só cumprimentar, por suposto, a demanda social que existe de necesidade de vivenda pública, de vivenda protegida, senón tamén de emancipación dos nosos xoves. Polo tanto, fago saber que alo menos o 50% destas vivendas, destas 74 vivendas, destinaránse a un cupo para menores de 36 anos. Faremos un cupo para menores de 36 anos que se sean adxudicatarios de alo menos o 50% destas vivendas. En Pontevedra, a Xunta ten prevista a construción de máis vivenda pública. Actualmente conta con 2 parcelas máis en Valdecorvos, onde se levantarán 104 pisos. Ademais, o Goberno Autonómico xa adiantou que aceptará 3 das 7 parcelas ofrecidas polo Concello para este tipo de proxectos. Hai unha demanda grande en todas as cidades e en Pontevedra tamén. O Concello puxose a disposición da Consellería para buscar outros terreos municipais que puderan servir para seguir construindo vivenda pública. Creo que das parcelas que cedemos hai 3 que están xa aceitadas pola Consellería, todas as facilidades do mundo, poñendo eses terreos a disposición e a tramitación urbanística necesaria. Estes solares sitúanse en Valdecorvos, na rúa Ernestina Otero, nos antigos terreos de Tafisa, e na rúa das Devesas, no barrio da Parda. O Concello de Ribeira vende sacar a licitación a remodelación da Praza do Centenario. A actuación, cun orzamento de 1,2 millóns de euros, contempla a reforma da praza e do parque infantil, a dotación de máis zonas verdes e a mellora da conexión coa Praza do Concello.
As empresas interesadas en presentar as súas ofertas para a reforma da Praza do Centenario dispoñen de prazo ata o 23 de xullo. A actuación cun orzamento de licitación de 1,2 millóns de euros contempla a remodelación da praza e do parque, así como a corrección das deficiencias estruturais que presenta. Acabamos de abrir o prazo para que as empresas interesadas poidan ofertar o seu traballo para a remodelación da Praza do Centenario e integración coa Praza do Concello. É un proxecto importante que ten un valor de 1.200.000 euros e que permitirá resolver as deficiencias estruturais que ten a propio aparcadoiro do Centenario, que ten problemas de impermeabilización. Temos que impermeabilizar esa praza para evitar as filtracións que se están producindo no estacionamento e, por tanto, dar un mellor servizo á poboación. Ademais, imos aproveitar esa remodelación para gañar espazos verdes e espazos de uso e desfrute de poboación. Na contorna do Parque do Centenario pois mellorarase tamén ese parque infantil para a rapazada e tamén haberá unha mellor conexión entre o propio auditorio e a propia Praza do Concello, mellorando esa rúa que conecta Praza do Concello e a Parque do Centenario. O proxecto conta cunha subvención europea destinada ao fortalecemento do comercio, polo que se procederá tamén a mellorar a conexión coa Praza do Concello a través dunha plataforma única que favoreza o tránsito de peóns entre dous puntos neurálxicos do centro de Ribeira. Esta actuación ben financiada tamén con fondos europeos ligados ao programa de fortalecemento do comercio. Temos que ter en conta de que o Parque do Centenario agora mesmo é un aparcador municipal de xestión por parte do Concello de Ribeira e, por tanto, é un dos aparcadoros máis baratos de toda a comarca da Barbanza e de todo o país. Aparcar aí implica 1,5 € durante 2 horas e se hai consumo no comercio local, redúcese esa contía porque haberá bonos específicos para as persoas que consuman no comercio local. Por tanto, temos concedida unha subvención da Unión Europea para fortalecemento do comercio e esa integración da praza pois responde a eses criterios. Non temos que mellorar a conexión entre a Praza da España, Praza do Concello e tamén a Praza do Centenario como un polo tamén de dinamización comercial. Portos de Galicia adxudican neste mes de xullo as obras de remodelación e ampliación da lonxa de Tragove no concello de Cambados. O proxecto que permitirá dotar o edificio dunha nova zona para a limpeza de caixas, a preparación do peixe e cámaras de frío e conxelación licítase por 1,38 millóns de euros. A previsión é que os traballos se prolonguen durante 8 meses. Sobre todo obedece a inversión e a creer e que todos creamos en un sector que ten que ter moitísima puxanza e sobre todo pensando xa nas futuras xeracións. Galicia ten que seguir vivindo do mar e ten que seguir habendo traballos que sexan beneficiosos e que garanticen pois tamén que a xente poida seguir vivindo deste recurso pois dun xeito pois que seña pois acorde á forma de vida destes anos. Penso que ahora si a lonja vai quedar desta madeira bastante ben para o seu uso, coas reformas que vai a levar, pois vamos a seguir sendo unha das lonxas punteiras aquí en Galicia. Bueno, desde a cofradía pois contentos por que se acepte por facer esta obra. As obras previstas consisten na ampliación do edificio actual cara ao nordeste, creando unha nova zona destinada á limpeza de caixas, á preparación do peixe e cámaras de frío e conxelación. Ademais, redistribuiránse os espazos na planta baixa destinada a oficinas. O novo espazo ampliado terá unha superficie de aproximadamente 300 metros cadrados, continuando a cuberta existente e incluirá unha pequena zona abrigada que sirva para acoller a carga e descarga de mercadorías nos camións. O proxecto inclúe tamén o acondicionamento da actual planta baixa, modificando a distribución dos baños e a oficina da confraría e dispoñendo unha zona de vestiario e aseos, así como outra de almacén para carretillas. Así mesmo, a oficina de inspección sanitaria substitúese por unha de atención aos clientes. Por outra banda, na zona central da lonxa créase un espazo para a pesada do peixe e outro pro marisco e o quiosco destinado a oficinas substitúese por un novo elemento móvil. Finalmente, incluíuse no proxecto a renovación da cuberta. Pouco marisco este verán nas lonxas galegas tras os episodios de mortaldade que provocaron o peche de actividade en moitas confrarías. Na de Ribeira tan só abriron a campaña da meixa rubia reservando a babosa a partires de novembro.
Aínda que no verán o habitual é que aumente a demanda de marisco dado o tirón do turismo e da restauración, este ano nas lonxas escasean algunhas especies. Cando ven o turismo, pois hai moito máis vendas de todo, non? Principalmente aquí o que ven aquí a Galicia, pois ven máis ben para consumir o marisco e en todo o general. Notase tamén no cambio no canal Oreca, pois vese que as compras que se fan habitualmente nas lonjas en todos os lados para abastecer os seus restaurantes e abastecer todo aquele que vai a consumir un pouco de marisco, non? A alta mortaldade de marisco durante as pasadas riadas derivou no peche da actividade en moitas confrarías, que se está a notar nas rulas galegas. Bueno, xa sabemos o que pasou, que como morreu casi todo o marisco cando foi das chuvias, cando foi desa agua tanta dulce. Ahora parece que empeza a cambiar un pouquinho o tempo, que empezan a vir os nortes, que é o que máis nos vai a favorecer para o marisqueo, e ver se a pouca ameixa que temos polos bancos, pois a ameixa a cría ou a que vai desobando, pois que vai adaptando ao terreno e que vai habendo algo, non? En Ribeira iniciaron a campaña da ameixa rubia en Castiñeiras con capturas modestas. A babosa non abrirá ata o mes de novembro. Na nosa cofradía xa é habitual, non? Nos a ameixa babosa, por exemplo, hasta novembro non abrimos ningún ano, non? Serrase hasta novembro non se abre. Pero, bueno, hai outras zonas que traballan de outra forma diferente, que traballan máis polo verán para a ameixa babosa, pero, bueno, a ver que é o que sucede en estes días que vai. Tampouco abonda a nécora que abría xunto co polvo a pasada semana. Nas primeiras xornadas foron poucas as embarcacións que se dedicaron a este recurso, polo que apenas se descargaron algúns kilos na lonxa, aínda que sí acompañaron os prezos. Finalmente, a Xustiza vende darlle a razón a un veciño de Rianxo que foi sancionado pola Subdelegación do Goberno en abril do 2021 o pago dunha multa de 600 euros por alteración da orde no centro de saúde da localidade. O parecer pedira ser atendido en galego durante un cribado da COVID. O xulgado do Contencioso Administrativo de Santiago, atendendo a un recurso presentado pola Mesa pola Normalización Lingüística, sinala que non está probado que o denunciado alterara o bo funcionamento do ambulatorio, deixando sen efecto a sanción inicialmente prevista en aplicación da coñecida como Lei Mordaza. Si lle impón unha multa de 160 euros por unha infracción leve por faltarlle os respecto aos axentes da Policía Local que acudiran ese día ao centro de saúde á solicitude do propio persoal do ambulatorio. O Partido Popular de Pontevedra propón a creación dunha liña de autobuses lanzadeira gratuitos para unir o centro da cidade co novo Hospital Montecelo, un servizo que defenden os populares debería poñer en marcha o goberno local. ¿Qué medidas se pueden tomar desde este plan estratégico? Nosotros ponemos algunos ejemplos. Por ejemplo, incrementar las frecuencias de transporte público entre Pontevedra y el nuevo Montecelo. Por ejemplo, la creación de buses lanzadera entre distintos lugares de la ciudad y el nuevo Montecelo. Y entendemos asimismo que estos buses deberían de ser gratuitos entre Pontevedra y el nuevo Montecelo. Además, un refuerzo significativo de los horarios, sobre todo en esos horarios punta en el que se producen los cambios de turno, significativamente en torno a las 8 de la mañana y a las 3 de la tarde, son fundamentales. A proposta do PP pasa por levar ao pleno unha moción para crear un grupo de traballo entre o Concello, a Policía Local e os responsables do novo Montecelo para facer un seguimento deste plan estratégico e ir adaptando ás necesidades. Domínguez criticou a xestión que o Executivo de Fernández Lores fai en relación co transporte público. Denunciou a falta dun proxecto organizado e deseñado para a cidade e acusou o Concello de falta de anticipación aos problemas de aparcadoiro que el mesmo xera, dixo. O líder da oposición referiuse tamén ao retraso de máis de 9 anos que acumula a posta en marcha do transporte a demanda e sinalou que as parroquias están totalmente desconectadas do centro urbano. O Partido Socialista de Pontevedra reclama a toma de medidas para impedir a exposición de risco ao gas radón en colexios e institutos de Pontevedra. A formación levará a pleno unha proposición na que instan a Consellería a poñer en marcha accións contempladas no Plan Nacional contra o radón. Non en van, Pontevedra é a segunda cidade galega máis exposta a este gas, que segundo a Organización Mundial da Saúde é responsable do 7% dos cancros de pulmón. Que ademais é un inimigo invisible e silencioso, que ademais se manifesta pola exposición continuada ao longo do tempo,
Por tanto, como non o vemos e non o cheiramos, parece que non está aí, pero sí que está, e ao mesmo tempo é un problema que ten unha solución relativamente fácil, non? Porque consiste simplemente en mellorar a aireación dos recintos nos que se teña este problema, non? Con tal de airear de xeito natural ou de xeito mecánico as diferentes estancias, o radón evapórase, desaparece e tamén desaparece, por tanto, o risco e o problema. Unha proposición que insta a Consellería de Educación, Ciencia, Universidade e Formación Profesional da Xunta de Galicia a levar a cabo nos centros educativos públicos do Concello de Pontevedra de forma prioritaria e urxente as seguintes accións do Plan Nacional contra o Radón. Primeiro, cumprir cos niveles de referencia, 300 becquerelios metro cúbico, como xa dixen, establecido polo Real Decreto 1029-2022 para os recintos pechados dos centros educativos do Concello de Pontevedra. Segundo, levar a cabo diferentes medicións nestes centros educativos a fin de comprobar o cumprimento ou non dese nivel de referencia. E, por último, acometer as actuacións e reformas necesarias segundo as instruccións publicadas polo Instituto de Seguridade e Saúde Laboral da Xunta de Galicia. Rocambolesco e extraño, así define o deputado do BNG César Mosquera o primeiro ano de goberno do Partido Popular na Deputación de Pontevedra. Segundo o nacionalista, o presidente non foi quen de coller as rendas da institución. Que este ano na Diputación foi o ano máis rocambolesco, o ano máis extraño, o ano máis raro que vivín desde que tiño acordo na Diputación desde o ano 91. No primeiro medio ano non foi capaz de coller o timón, non foi capaz para nada, e todas as tensións internas que houbo dentro do PP, que cada un iba aí a gobernar, todos eran presidentes, todos tiñan ideas felices sin saber nada, sobre todo os que nunca pisaran a Diputación e sabían nada, foi desastroso. Desastroso. A pesar de, recoñece boa vontade, a todos, neste caso en particular, recoñece boa vontade. A partir de máis ou menos novembro, decembro, folle collendo máis ou menos o timón. Máis ou menos. E tuvo que ir parando certas actitudes e certas decisións e intentar reconvertirnos. Que agardo é a esperanza que teño para que a Diputación realmente funcione un pouquinho mellor. Mosquera referiuse a varios dos acontecementos deste ano de goberno. Destacou especialmente a marcha de Marta Fernández Tapias, quen asegurou chegou para presidir a Deputación e o non conseguilo optou pola espantada, deixando o goberno provincial. O nacionalista tamén se referiu á aprobación do proxecto pros edificios centrais do museo. Mosquera defendeu que quedara listo para a súa adxudicación e para comezar as obras antes de finais de 2023, algo que non foi posible debido aos bandazos do actual goberno provincial. En canto á rehabilitación do convento de Santa Clara, o deputado do BNG ten claro que o obxectivo real do Partido Popular era paralizar o proxecto. A desaparición do plan revitalizado, agora os cambios na dirección do museo ou a supresión do seu consello asesor son outras das medidas que o nacionalista criticou. Facemos unha pausa para a publicidade e de seguido voltamos con máis información. O proxecto de acondicionamento da fachada marítima de Porto do Son opta a outro premio importante. A actuación realizada por De Creus e Carrasco e RVR Arquitectos é finalista do Premio Europeo do Espazo Público Urbano 2024. As obras finalistas a este galardón, promovido polo Centro de Cultura Contemporánea de Barcelona, son un total de 10 de países como a Bélxica, España, Xorxia, Irlanda, Italia ou Países Baixos, entre outros. Todas elas competirán en dúas categorías, 5 en xeral e outras 5 en frontes marítimas. O Premio Europeo do Espazo Público Urbano é un certame bienal e honorífico que dende o ano 2000 recoñece as mellores intervencións de creación, transformación e recuperación dos espazos públicos das cidades europeas. Esta edición incorpora de maneira excepcional a categoría frontes marítimos como resposta a especial vulnerabilidade das cidades costeiras ante o cambio climático. As obras premiadas nas dúas categorías daránse a coñecer o vindeiro 29 de outubro.
A partires de mañá poderán visitar no edificio Castelao do Museo de Pontevedra a exposición A Era das Fábulas, a arte e o poder rexenerador da fantasía. A mostra ofrece unha conversa sobre o estado do mundo, do clima e da situación social a través de pezas do Museo Pontevedrés, da Fundación María José Jove e da Fundación Thyssen. A mostra vira ao redor das narrativas ficcionadas e a plasticidade das fábulas e os contos, que permite preservar identidades culturais e imaginarios populares, conectarnos coa natureza e estimular a imaginación. Está organizada en 3 salas, a modo de 3 actos dun mesmo relato: Imaginación mar, Transformación terra e Renacemento aire. A Era das Fábulas poderá visitarse ata o vindeiro 29 de setembro. A los pontevedreses que vengan, pedirles que vengan, porque es una oportunidad que en los últimos 20 años no han podido tener una exposición de este calibre y de esta calidad en Pontevedra. Creo que el Museo de Pontevedra tiene que ser el faro de cultura, no solo para la provincia, sino para Galicia y de forma internacional, y creo que con esto, con esta exposición, se pone al Museo de Pontevedra donde tiene que estar, en un lugar de privilegio, no solo gallego, sino a nivel internacional. O sea, nos podemos preguntar, ¿la Era de las Fábulas qué es? Esa mezcla. Es una mezcla de 3 colecciones que, si las miráis cartesianamente, tienen poco que ver entre ellas, pero si las miramos bajo el punto de vista de la inteligencia contemporánea, surgen ideas nuevas a través de esos diálogos y conversaciones entre 3 formas que tienen periodos históricos, periodos formales y formas de trabajar y de entender la misma colección que son muy distintos. Y sin embargo, haberlos juntado, tenemos la esperanza, al menos, de que dé una nueva motivación tanto al visitante como a la institución, como a las diversas generaciones a las que quiere hablar el museo, para venir aquí y poder entender que en realidad el pensamiento es fabulador. El planteamiento que tuvimos fue buscar obras que de por sí, algunas de ellas ya planteaban relatos imaginativos y de fantasía, algunos de manera individual y otros asociándolos con las obras o los objetos que fuimos sumando, ¿no? Y esos relatos, esas narrativas cada vez se iban aumentando en relación a esos 3 actos que estábamos planteando. Noia prepárase para acoller unha das súas festas máis multitudinarias. A Feira Medieval celebra este ano o seu 25 aniversario, con 4 días de festa, do 18 ao 21 de xullo, nos que a vila noiesa retrocederá ás súas orixes. De xoves a domingo, Noia voltará á Idade Media cunha das edicións máis especiais da súa feira medieval, posto que este ano cumpre xa 25 anos, unha data na que, ademais de aumentar a partida orzamentaria, incrementáronse tamén os días de celebración. Entre as actividades previstas, destaca como novidade un desfile infantil que se celebrará os xoves. Unha feira onde se move unha partida económica moi importante no pueblo. Este ano decidimos facer 4 días, empezamos o xoves, venres, sábado e domingo. Creo que o 25 aniversario merecía este esforzo. E o que vamos a facer un pouco é estruturar, vamos a ter un desfile infantil este ano por primeira vez, intentando, bueno, pues que esa xeración xa máis mozas, máis pequenas, pois poden ir collendo, que xa o fan, hai moitísima xente disfrazada, non? Eu creo que destaca sobre as demais feiras, porque todo o mundo se disfraza, todo o mundo se viste. Eu creo que iso é bueno, pois é de agradecer, non? Pero quizá os nenos, que si sabemos que hai moitos, pois vamos a facer ese desfile os xoves. Sumarase ás citas habituais como o Mercado Medieval con 170 postos, o desfile de fachos conmemorando o Portus Apostoli, os concertos no Tapal e no Curro e as exhibicións e torneos de cabaleiros. Vamos a facer uns concertos no Tapal, estruturar o que son os espectáculos de lume máis no Curro, e os concertos os xoves, o venres e o sábado no Tapal, ademais de haber o típico desfile xa de antorchas, pois recordando o Portus Apostoli, recordando esta reivindicación que facemos sempre na época histórica medieval de cara a ese recoñecemento do Camiño de Santiago, onde saldremos da Peregrina, calle que o seu nome xa o di, calle Peregrina, vindo pois con todas as antorchas, con veciños de Noia, todos os espectáculos que veñen a Feira Medieval os acompañan, chegando aquí e podendo visualizar un espectáculo un pouco especial, que deixarémolo un pouco para que a xente pois poida vir a velo,
e acabando cunha pequena sesión de fogos como facemos sempre. Dada a grande afluencia de público prevista, dende o Concello deseñaron un amplo dispositivo de seguridade integrado por Policía, Protección Civil, Cruz Vermella e mesmo seguridade privada. O cartel deste ano, obra de Suso Xogaina, representa a Igrexa de Santa María Nova como símbolo de Noia. Outes presenta o cartel das festas do Santiaguiño 2024. Celebraránse do 24 ao 28 deste mes de xullo. Nelas incluirase un amplo abano de actividades dirixidas a satisfacer a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. Outes prepárase xa para as súas festas grandes, as do Santiaguiño, que se prolongarán do 24 ao 28 deste mes de xullo. O programa deste ano será do máis variado, ofrecendo a par dos actos relixiosos un cargado cartel de actividades que incluirá degustacións gastronómicas e moita música. As tradicionais verbenas coas orquestras La Oca Band, Grupo Origen e Orquestra Trébol uniránse este ano os concertos de Andrés Balado, cun tributo aos clásicos do rock, Xurxo Fernández, de Ningures ou da Escola Tradicional Municipal e da Banda de Música Municipal, entre outras. Pero sen dúbida un dos días máis importantes dos festexos será o domingo 28, o día de San Cristobo, no que se celebrará a singular caravana de vehículos que percorrerá as rúas da vila para rematar coa tradicional sardiñada. Como non podía ser de outro xeito, o domingo 28 de xullo teremos o pasarrúas e a actuación musical da man dos gaiteiros de Simiela e a misa de San Cristóbal ás 11 da mañá cantada pola coral Serpal e a súa conseguinte caravana de vehículos que terá lugar ao remate desta misa coa sardiñada típica na Horta do Muiño a que convidamos todo o mundo a chegarse. Como a novidade este ano, o Concello celebrará tamén o Día do San Cosmeiro, animando a toda a veciñanza a lucir este emblemático sombreiro nos concertos do día 26. Queremos institucionalizar así nas nosas festas municipais un día reservado para reivindicar e celebrar o noso sombreiro San Cosmeiro, un sombreiro con orixe e con tradición no noso Concello, e queremoslo facer convidando a toda a veciñanza e a todo aquel que teña un San Cosmeiro a traelo posto para os concertos da noite do 26. Sabemos que hai concellos limítrofes que están utilizando tamén o San Cosmeiro e un pouco promocionando, pero non podemos esquecer que o San Cosmeiro seu orixe é de Outes, da parroquia de Santo Ourente, e polo tanto que teñamos un día ao ano para poder utilizalo, para poder lucilo, para poder sair á rúa con el e disfrutar da presencia de xente cos seus San Cosmeiros, que todos seguramente teñen cada un na casa un, e ese día podemos lucilo a rapazada, as mulleres. Hai San Cosmeiros de homes que agora tamén están facendo no noso Concello, así que animamos a todo o mundo a que veña co seu San Cosmeiro posto ás actuacións da Horta do Muiño de pola tarde e noite. A Pobra programa novas excursións ao Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas. Despois das viaxes realizadas en xuño a Cies, ofertará este mes de xullo dúas novas saídas. Serán o día 21 a Sálvora e o 28 a Ons. As viaxes en catamarán terán tamén continuidade en agosto. O día 3 vivirase a experiencia Starlight en Sálvora. O 11 regresarase a Ons e o 1 de setembro irase a Cies para poñer así o broche de ouro a este programa de visitas. As prazas son limitadas. Para máis información ou inscripcións, as persoas interesadas poden consultar a web www.piratasdenavia.com ou no teléfono 986 320048. Este domingo 14 de xullo, o Auditorio de Ribadumia acollerá a terceira edición do Festival de Bandas de Música organizado pola Agrupación Músico-Cultural do municipio. A banda da agrupación actuará de anfitrioa e recibirá na casa a banda da Escola de Música de Rianxo e a banda de música xuvenil de Xinzo, de Ponteareas. As actuacións comezarán ás 6 da tarde. O Concello de Ribadumia aposta pola cultura, e este festival, de alguma maneira, ven a reforzar o traballo que estamos a facer e que estades a facer con esta agrupación músico-cultural neste concello. En canto ao Festival de Bandas, é un dos concertos máis importantes da banda de música, porque é onde
enseñamos un traballo un pouquiño máis a fondo e tamén onde invitamos a dúas agrupacións que veñen de fora, pois invitámoslos ao noso festival de bandas. O ano pasado creo recordar que veu Padrón e Castrelo, e bueno, este ano ven a banda da Escola de Música de Rianxo máis a banda de música juvenil de Xinzo de Ponteareas. A nosa banda vai interpretar as obras que se van levar este ano ao certamen galego. E se non recordo mal, creo que serían Secuencias Forbán e unha Rhapsode galega e un paso dobre, non? Música Mestres. Esta fin de semana máis estrea a proba deportiva. O sábado 13 celebrarase en Armenteira a primeira mini BTT organizada polo Club Ciclista Armenteira e Punto. Será no circuito que a entidade ten ao lado do campo de fútbol do Leixo a partir das 10 da mañá. Está previsto que participen ao redor de 400 nenos e nenas chegados de diferentes puntos de toda Galicia. Apostamos fortemente polo diseño dun circuito de mountain bike permanente onde prima o disfrute dos maiores e dos pequenos. Con ese obxectivo, facer unha convivencia no eido da Federación Galega de Ciclismo do calendario das mini BTTs, decidimos convocar unha mini BTT, a primeira mini BTT de Armenteira e Punto para este sábado 13, que dará comenzo ás 10 da mañán. Desexamos contar con vosa presencia para ver e disfrutar como os rapaces se manexan nesta disciplina tan técnica como o ciclismo. Este fin de semana, Meis se vai a convertir, pois estou convencida, eu digo, pois con moito orgullo, na capital do deporte, porque vamos a ter unha proba deportiva destas características onde vai a vir xente de todo Galicia, como dicía o presidente da Federación, pero tamén, como decía Manuel, ao día seguinte vamos a ter a BTT dos Callos, no que tamén vai a vir xente de toda a provincia e tamén de fora dela, e vai ser o fin de semana da gastronomía, da cultura, da música, da festa, é dicir, que non hai motivo para non vir a Meis este fin de semana a disfrutar de todos e cada un dos eventos e tamén do jazz. E ata aquí chegou o noso repaso da actualidade. A información volve a Canal Rías Baixas mañá a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.